de sexo, raza, religión e ideoloxía teñan as mesmas posibilidades de levar a cabo os seus proxectos de vida. Un 25 de novembro de 1960, 3 irmáns activistas dominicanas que loitaban polos dereitos das mulleres foron asesinadas. O dictador Rafael Leónidas Trujillo foi quen ordenou tal acto contra as irmás Miranda. Foi así como un día tan fatídico se converte no Día Internacional da Violencia hacia a Muller. A violencia de xénero ao longo dos anos foise normalizando en aspectos como calar a unha muller, salarios menores, acoso e abusos sexuales, matrimonios forzados, cando vas a un restaurante e vanche servir o viño e sirven o home antes. Por que lle sirven o viño ao home antes? Que pasa, que nós non temos dereito a saber catar o viño? Que pasa? Claro, e agora tamén vas a beber un viño en bar e tú eres a borracha. Debo beber un viño un home normal, pero non temos dereito a saber catar un viño, porque eu ainda fai 2 semanas fui a un restaurante en Ourense, eu e un amigo, e a quen lle ofreceron para catar o viño era él. E dixenlle, non, mira, este rapaz vive na terra das vacas, eu vivo no terra do viño, bótame a mí de catar o viño, que quen sabe de viño son él. En fin, non existe xustificación para ningún maltrato, sea de cual sea. Loitemos por unha sociedade xusta e igualitaria entre ambos sexos, unha sociedade de tolerancia cero frente á violencia de xénero e todas as súas formas. Non podemos conformarnos que decirnos que unha saída frente á violencia é... Porque é unha frase moi bonita, loitemos pola violencia, é unha frase moi bonita, pero hai que acompañala con feitos. Se sabes de algunha muller que está a sufrir, non dudes en axudala, porque sair do abismo da violencia é moi complicado. Traballemos hoxe para que nun mañá moi cercano non teremos que chorar polas 37 víctimas españolas, digo España, pero por cualquier do mundo, que levan falecido neste ano. 1118 desde que hai rexistros no 2003. Por eso, o Concello de Larouco considera que a violencia de xénero é un problema público e social de primeira magnitude, por tratarse dun ataque ao dereito á vida, á integridade física e á liberdade a non discriminación. Todos eles recollidos na Constitución e os nosos estatutos. Por ello, os poderes públicos teñen que comprometerse a adoitar todas as medidas necesarias que se garantan estes dereitos. O noso Concello fai todo o posible para que exista unha igualdade entre homes e mulleres real, entre homes, mulleres, nenos, da igual. De aí que hoxe, con esta cata, as mulleres aprendamos a catar o viño, igual que para que non volvamos a chegar a un restaurante e nos ofrezcan o que me pasou a mí fai 15 días, que lle dixen o rapaz que quedou cortadísimo. Digo, non, que non che parezca mal, pero primeiro pregunta a quen lle sirves o viño, porque este home cuida vacas, que sabe de catar viño. Digo, enseña a mí o viño a catar. En fin, gracias por ver.